poñer mans á obra. Non esquezas poñer o mandil para non manchar a roupa e traballar con comodidade. Xa lavaches as mans? Lembra facelo sempre antes de poñerte a cociñar. Toma nota dos ingredientes e utensilios que necesitas. Se preparas todo de antemán, será moi fácil seguir a receita paso a paso. Lembra pedir axuda a un adulto para acender e apagar o lume ou o forno e para usar aparellos eléctricos como o bateador. Trapos e manoplas poden ser os teus grandes aliados para suxeitar as cousas quentes e tamén para limpar. Lava todo o que vayas usando a medida que realices a receita. Así non se acumularán os pratos suxos e será máis fácil limpar despois. Hoxe imos facer galletas de leite condensado. E que é o que precisamos para poder facelas? Pois ter a man un bateador manual, unha cunca ou algo similar que poidamos empregar como recipiente e unha culler. E de ingredientes? Que imos precisar de ingredientes? A xema dun ovo. Terás que aprender como separala. 125 gramos de manteiga a temperatura ambiente. Podes sacala algo antes da neveira. 200 gramos de leite condensado. 250 gramos de maicena. 25 gramos de azucre e 15 gramos de fermento de tipo royal. Tes todo listo? Comezamos. Mestura ben o ovo, a manteiga e o leite condensado nun recipiente algo alto para non manchar. Por iso precisas que sexa unha cunca ou algo parecido. A continuación, engade a maicena, o fermento e mestura ben, que non queden grumos. Cando estea lista a masa, non pode quedar moi pegañenta. Sacámola da cunca e dámoslle forma ás galletas. Non as fagas moi grandes porque logo, ao cociñalas, aumentan case o dobre. Por último, méteas no forno a 160 graus durante 12 ou 15 minutos. E listo! Iso sí, non esquezas deixalas enfriar antes de comelas todas. Cando xa se poidan comer, podes enchelas de crema de abelás, mermelada ou calqueira outro ingrediente. Que aproveite!